de Castro, Castelao ou Celso Emilio Ferreiro son algúns dos ilustres veciños de Córgomo, unha aldea de Vilamartín de Valdeorras. En realidad, o que pasa é que os seus retratos ilustran a fachada da vivenda do pintor local Anxo Baranga. No medio da aldea, encaixada entre outras vivendas de estética rural, emerxe a Casa Mural de Anxo Baranga. O pintor e escultor afincado en Barcelona aproveita as estadías estivais na súa aldea natal de Córgomo para o proxecto En Construción, mediante o que recrea os rostros máis coñecidos das letras galegas. A idea é esta, de construir, de recuperar a memoria, de traballar en construción, sempre en construción. Acórdome a primeira vez que fixemos, cando fixen a Rosalía de Castro, a xente preguntábame, e esta muller, quen é? É a tua mãe? É a tua... quen é esta señora? Eu aí quisco e teño unha conversación de dúas mulleres e digo, ai, echa señora das 500 pesetas. Porque realmente é a figura que salía nas 500 pesetas, sabes? Entonces, ahora xa saben que é a Rosalía de Castro. O poeta Florencio Delgado Gurriarán, que naceu nunha casa desta aldea hai 115 anos, ocupa un lugar preeminente na obra de Baranga. Reproduciuno en pintura e en escultura, mediante a técnica do papel maché. Esta técnica que se permite que facer como se fora barro, como se fora o barro. Va despoñendo, quitando, quitando, poñendo, paciencia, e podes facer realmente, é moi fácil. O máis importante é que ter paciencia. Paciencia e ganas de facelo, claro. Tamén hai espazo nos muros desta casa para os propios veciños. Nun lugar destacado, os gaiteiros de Follas Novas, que animaban as festas de Córgomo e máis alá. Acórdome unha vez que me fixo moita gracia que foron tocar a Ponferrada, ao centro galego de Ponferrada. Eu sempre digo os galegos en Ponferrada, que está a 20 km de aquí, montaron un centro galego, entroulles a morriña, xustos a... Eu sempre fixo moita gracia. A casa de Galicia de Ponferrada. Eles foron a inaugurar a casa esa. Ainda queda espazo para máis. Na cabeza do artista resoan nomes como Asés ou Kiko Cadaval, pero terán que agardar por outro verán. Rematamos ben o telexornal. Adeus.